Saludos y bienvenidos a estas conversas na ferrería, que estas circunstancias, bueno, pues nos hacen que esta semana sí, esta no, a la otra tampoco. Bueno, vamos adaptándonos a la coyuntura, y para esta vez tenemos a dos invitadas que además también hemos tenido que reubicar, no las tenemos aquí dentro del estudio físicamente, ajustándonos a la situación. Vamos a hablar de espíritu activo, de ofrecer un nexo de unión a través de Internet, de actitud, en definitiva, en las etapas de la vida que vamos afrontando. Vaya vueltas, nunca mejor dicho, que estoy dando, ¿no? Ana y Charo, bienvenidas, lo primero. Gracias. Buenos días. Tenemos a Ana Santos Soya, que ya, como mira, si en el hormiguero les dan la tarjeta esta platino por número de visitas, ¿cuál vas tú ya, Ana? ¿Cuál llevas ya? No sé, la de platino ya. Pues bienvenida una vez más, ¿eh? Muchas gracias. Y por primera vez, si la memoria no me falla, está aquí Charo Valcárcel Mato. Bienvenida. Sí, gracias. Venga. ¿Todo en orden? Todo en orden. ¿Todo bien? Sí. El punto de partida de esta conversación, de esta charla, es 3 Vs dobles de Bella, con V y con B, .com. ¿Cuál de las dos nos explica qué es debellabella.com? Bueno, pues empiezo yo. Es una web que creamos pois 7 profesores que este ano xubilámonos no instituto. Bueno, un non era profesor, pero como viña con nós a tomar o café, pois entón xuntouse... xa estaba no clube. Xa estaba xubilado, entón xuntouse con nós. A amizade que tiñamos polo medio do grupo de teatro onde participábamos, que se chamaba Argallada, bueno, chámase, que ainda non desapareceu. Entón decidimos que unha vez xubilados que non queríamos estar sin facer nada. Entonces así surdiu pois facer unha web, un blog, donde a xente como a nós, en vez de ir hacia o embellecemento, fora hacia o embelecemento. É dicir, por eso é a palabra de bello a bella. Digo, perdón, de bella a bella como persoa. Porque hai algúns que nos dixeron, ese é feminista, ten que ser de bello a bello tamén. Digo, non, é persoa. Entón, por eso é de bella a bella. Sí, señor. Iba a decir moito profesor, pero xa o dixo Ana. E dende cando? Como comeza isto? Desde cando hai vida de Bella? Pois que foi en outubro por aí, non, Ana? Ajá. Sí, o sea, nós xubilámonos a final de curso, en agosto, e xa Ana empezou a a traballar, a buscar informática para facer a web, e empezamos enseguida coas reunións, e pouco a pouco empezaron a pois pedirnos colaboración moita xente, e agora somos moitísimos máis dos que empezamos, e aí estamos, dando callo todos os días. Ajá. Porque que é o que estades a facer? Imos falar o primeiro do apartado online, no? Do apartado virtual. Que ofrece de Bella? Calquera persoa que entre, que vai a topar? Bueno, moitas cousas. Pois mira, témolo estipulado, sobre todo é un blog de tipo cultural, pero ten tamén outras cousas. É dicir, nós o que queríamos ofertar era cousas nas que nós nos sentíramos ben, non fora de lugar. Entón, temos dende actividades que se poden facer en Pontevedra capital, provincia e incluso en Galicia, e para iso buscamos en todas as web que hai as actividades que ofertan, e nós facemos un compendio para ofertalas cada semana. Depois temos artigos que escriben colaboradores que temos nós, que eles ofrecéronse ou nós tamén lle pedimos que escribiran un artigo de vez en cando. Despois temos creacións, dentro de creacións son artísticas, que poden ser pintores, fotográficas e tamén literarias, que poden ser poemas, relatos. Depois temos outro apartado de receitas,
que pois hai xente que, inda que non sea cociñeira, que sabe cociñar moi ben, entón ofrécenos pois o seu saber. Temos tamén xente que viaxa e contanos a súa viaxe. Entón é un pouco un recorrido sobre as nosas cousas persoais, pero tamén as dos demais. É un apartado que temos que se chama Historias de Vida, que xente de máis de 60 contanos un cachiño da súa vida, deixanos fotos moi entrañables de cando eran pequenos. Entón aí descubrimos moitísimas cousas. Entendo, entón, que isto non é algo de, pois, o mércores adícolle unha horita e xa está, non. No. Isto leva moitísimo tempo e traballo. Leva tempo, sí. Leva tempo. No teu caso, Charo, por exemplo, canto tempo estás adicada a... Eu, a ver, teño que sacar o tempo de debaixo das pedras, porque teño 3 persoas dependentes na casa, e teño unha persoa que me axuda, senón xa non podería facer nada, pero adícolle sempre que podo, pois pola mañá ao mellor 2 horas, pola tarde outras 2. E non me chegan. Non me chegan porque, bueno, a verdade é que fago cousas que me apetecen facer, a veces non teño tanto tempo para facer as que me apetecen, porque hai que atender a outras, porque, a ver, somos varios filólogos na páxina, e somos os que tamén nos dedicamos a corrixir os textos, e a corrección é un traballo así bastante durillo, entón eleva tempo. E logo, eu, por exemplo, tamén traballo co apartado de creación e de cultura en xeral, con outro compañeiro que se chama Manuel Lastra, e bueno, facemos entrevistas a escritores, unha cousa que Ana esqueceu antes, fixemos xa 2, unha Ribeiro Coello e outra Fina Casal de Rei, e agora están preparando outra, como se chama? Santiago Lopo. E bueno, é dicir, traballo temos moito, facemos moitas cousas que nos gustan, non? E que queremos, ademais, un pouco o feito de meternos a corrixir o que che dicía antes, que é un traballo a mellor un pouquiño máis non tan gratificante, que non se satisface tanto, exacto. É porque nos mesmos quixemos animar os colaboradores a que escribiran en galego. Entón, case todos aceptaron, o que pasa que algúns non pedíronnos que lle traduciramos porque non sabían, non se crían capaces de facelo. Entón, pois, bueno, é algo que nos buscamos nós, a verdad que nós quixemos darlle esa presencia ao galego e, bueno, pois temos que ser consecuentes co que pedimos, non? Todo ese traballo, teño que decir que notase moitísimo. Quero decir que ti entras e percíbese que non é unha páxina, pois iso, que aténdese de vez en cando, descuidada, non, está cuidadísima, traballadísima. Si clicáis as colaboracións son moitísimas e de nomes coñecedísimos polas súas profesión nesta cidade, o sea que cuidadito, canelita en rama. Sí, ademais hai que decir que algún deses colaboradores que xa teñen unha trayectoria internacional foron eles os que dixeron: non sei se estaremos á altura. Toma! Dios mío, sí, non sei se estaremos nós. É dicir, nós intentamos que os contidos sean atractivos para todo o mundo. E por iso temos moito movimento niso. Sí, sen dúbida alguna. Este traballo se está a restringir. Non estou a falar non só das condicións que leva a pandemia, que lóxicamente, pois sí, restringe, non se pode estar todo o que uno quixera para facer o traballo, pero entendo que esta proposta non só queda no eido virtual, sino tamén na parte real. Ata que punto foi posible desenrolar esa parte? Pois ata hai pouco reuníamonos pois presencialmente en Arroelo, pero agora desde que as restriccións son tan pois facémolo a través de internet. Quero decir, preguntei mal, perdona, Charo. Quero decir que levar a cabo actividades, facer cousas tamén fora
do oído virtual. Iso Sí, se eso, está... sí, témolo contemplado, Ajá. pero unha vez que pasa a pandemia. Ujú. É dicir, a xente que colabora con nós ofrécese tamén a dar un tipo de cursos Ujú. que pode, primeiro vai enfocado a xente da nosa idade, claro, Ajá. de máis de 60. Proxetados xa obradoiros de costura, pero de costura hasta de coser un botón, de tintes naturais, Ajá. hai un que é moi bonito que vai se chamar de vagar, que son Devagar. paseos despaseados por Pontevedra. É dicir, cousas que vemos que hai noutros países ou noutras cidades que gustaríanos facer aquí e ofertar a xente. Porque, fíjate, agora que dis eso, Ana, non só hai persoas de aquí de Pontevedra e de Galicia implicadas neste proxecto, que eu vi Sí. en algún nome de fora, contanos. Sí. É que, a ver, o principio foi por xente coñecida, por afinidades. E despois foronnos escribindo, dicindo, pois a min gustaríame tamén colaborar, como podo facer? E nós, claro, encantadísimos, mándanos un texto, mándanos unha pintura, valoramos entre todos e, por suposto, que aceptamos, eu creo que por agora aceptamos o 100% do que nos chegou. Ajá. Hai unha imaxe nesta web, é a túa avoa, non, Ana? Sí, a miña avoa é Eulalia. É a súa avoa con 60 anos, decías. Bueno, tiña 58. O que pasa que puxen ali 60 cando eu os cumplira e digo, que diferencia hai, como me vexo eu, ela xa que estaba cargada de fillos, de netos, nunha época que, claro, non había, ela vivía tamén na aldea, non tiña recursos. Eu quixen plasmar aí, e por eso surdiu o de bella a bella. Perfectamente. Esa era a intención, está perfectamente acadada porque ti ves a imaxe da boa. E vemos as vosas imaxes e dis que non ten nada que ver. Afortunadamente, agora a calidade de vida física E que nos coidamos de mental. outra maneira. As mulleres daquela casaban e aos 30 eran unhas vellas. Ajá, sí. Vestíanse como vellas e peinábanse como vellas. Chegaba ao loito... Sí, chegaba ao loito. Miña avoa toda a vida estivo de loito desde os 16 anos, que lle morreu o pai. Despois eran moitos irmáns, e o típico era o que pasaba en todas as familias. Morría un irmán, outra vez loito. Morría un tío, outra vez loito. Despois quedou viudo, outra vez loito. É dicir, pasou en loito toda a súa vida. E logo veis as fotos de Charo e de Ana e dice, es que son mozas. Que estamos... Non é que antes a xente cando se xubilaba xa que non era para morrer, pero era para estar na casa, cuidar os netos e pouco máis. E a nosa filosofía é despois de tantos anos formándose, que ben o dixo Charo noutra entrevista que nos fixeron, é un pouco de volver todo o traballo que nos aprendimos, ahora devolverllo a demais xente. É dicir, poder partillar un pouco cos demais. Claro, pero... Perdón, Charo, di. Sí, en certo modo seguir conectados á nosa profesión, porque eu dicía outro día, eu creo que serei profesora ata que morra, non? Entón, esa posibilidade que che ofrece traballar neste tipo de actividades fai que non te desconectes totalmente do que ti fuches, non? Entón, incluso nas correccións que falábamos antes, non? A veces digo, jolín, parece que estou corrixindo exames, non? Pero, en certo modo, non é negativo, porque eu a veces sí que sinto mono das clases, de estar, non nesta situación pandémica, ollo, que o están pasando moi mal os nosos compañeiros en xeral, non? Pero sí da relación cos alumnos, da relación cos compañeiros, menos de toda a burocracia, eso non, pero dese contacto co alumnado que te fai, que che conecta e que che contaxia a súa enerxía, eso é boísimo. Entonces eu tiñalle moito medo a perder iso, que vou facer eu sen esa inxección de enerxía que me daban os alumnos, non? Entonces, todo isto pois é unha compensación en certo modo, non? Porque a min mantenme en certo modo conectada con esa vida e estar activa, que é o que decía Ana, que temos que seguir activos, porque senón, se deixas de estar activo, que esperas? A morte tranquilamente sentada no sofá? Claro, e con iso que acabas de decir, o que decía Ana,
é unha citada web, unha das etapas máis activas e creativas da vida, este momento que estades a vivir. Pero decíais, facer algo para os demais, non? Devolver o que fixeron, pero penso tamén que é un momento, de pensar en, pois agora vou facer, teño tempo para facer aquelo que antes non podía. Cal ha sido o foi a vosa tesitura tamén? O plantexamento foi así? Eu é que tiña pensado, unha vez que me xubilara... Acumulabas actividades. Claro, unha vez que me xubilara, eu quería seguir facendo cousas. Digo, bueno, pois, si traballamos xuntos no que nos gusta, sería señal. É dicir, a miña cabeza xa sei que non para, e os meus compañeros moitas veces frenanme, pero é verdad que sí que me gusta estar neste bule-bule. Ben. E ti, Charo, como foi plantexado? Pois, a ver, é que eu non tiña tempo para escribir, por exemplo. A min gustame moito escribir, e iso era unha das cousas que quería facer, non? Escribir. E logo teatro, que era outra vida nosa que tiñamos, que tivemos que parar con ela, porque nós tiñamos o grupo, como decía Ana, e levábamos moitos anos xa con ele. E pensábamos, nada, cando nos xubilemos imos poder dedicarnos de cheo ao teatro, as cousas non foron así. Entón, o teatro tivémoslo que deixar aparcado, pero, bueno, hai outras cousas. Xa digo, a min gustame moito escribir, e entonces aproveito, a veces escribo cousas po blog, e encántame, eu son feliz. Aí son felices. Se me dis, en que momento somos máis felices do día para ti? Pois cando estou escribindo, encántame. Entonces, eso antes, cando estábamos dando clase, eu apenas tiña tempo, porque Ana sabe o tempo que consume. Moita xente pensa que non, pero dente de aí ao pé do cañón, pois prácticamente todo o día, fins de semana, bueno. E esa é unha maneira para min diso, non? E agora, pois, por exemplo, queríamos contalo, unha das cousas das que sempre tive mágoa, tristeza de non poder indagar máis aí e leválo a cabo, é a conexión con Portugal. E entón, agora imos crear unha sección, xa está aí en Cueiros, que se chamará Lingua Irmá, e na que imos establecer esa conexión coa cultura e a lingua portuguesa. Xa temos un contacto de unha poetisa portuguesa, Graça Amiguiño, e a súa colectánea Culturas en Fronteiras, e entón, pois, estamos Manuel Lastra, outro compañeiro de lingua galega meseu, pois empezando a darlle forma, non? Porque queremos que sexa algo importante e que a xente os galegos non vivamos tan de costas a cultura portuguesa e o portugués como vivimos, non? Que nos dá moita pena que sexa así. Tamén os portugueses viven de costas a nós. Entón, o que se trata é de facer unha intercomunicación non aí cultural. E iso foi outra das cousas que me fai moitísima ilusión, eso. E a ver o que sai. E quería saber se eu teño o dato errado, pero eles, respecto a nosotras, levan mellor ou non mellor este cambio? Falas dos homes en relación cas mulleres? Eu teño unha impresión, pero non sei se é... Bueno, eu creo que hai que tirar un pouquiño máis deles, dame a impresión, polo menos no grupo noso. Pero unha vez no traballo, fan o mesmo que nós, Que pasaría que se levan peor os anos? O momento de decir, chega a xubilación, a prexubilación, que non acaban de asumilo do mismo xeito tan optimista e de facer cousas como... Non sei, eu creo que hai persoas e persoas, que é cuestión de persoas, porque hai homes que o levan moi ben, outros que o levan peor, nos coñecemos algún, e tamén hai mulleres que o levan moi mal, e outras... Eu creo que é unha cuestión de persoas. De persoa máis que de... Eu creo que sí. Vale, pois eu coñezo entón demasiados que non o levan moi ben. Moi ben, esa é a cousa. Pero o sí que miramos, este é un exemplo de que, pois, chegar a ese momento en que xa non tenes esas obrigas, é un momento de pensar en un mesmo, o que quere facer, que hai que seguir activos, que cada vez hai máis iniciativas neste senso, non? O sea, xa que hai un cambio, está asumido que chegar aos 60 ou 70 non significa eso. Quedo no sofá a ler ou... Claro, é que hai que pensar que o 25% da población de Galicia
ten máis de 65 anos. Pois se ese 25% móvese un pouco, nós tiñamos un lema que eu saquei no de Portugal, de un cartel que poñía menos pastilla, máis zapatilla. Entón, é verdad, se facemos exercicios, se nos cuidamos un pouco, tanto na hora de comer como a hora da mente, a hora de leer, pois eso é estupendo. É dicir, son 3 pilares básicos. Yo, agora que acabas de decir eso, un médico lembro que decía menos prato e máis zapato, tamén. Pero iso para todos, non só a partir dos 60. Vexo entón que pouco tempo, moito traballo desde fora que os din, non sei se hai fillos, sobrinos, irmás que vos din. Sí. Bueno, a min dinme que traballamos demasiado, que debíamos de frear un pouquiño, sí. Si, digo, non, metedes demasiados contidos, non dades tempo a asimilar, que é demasiado, tal. E, bueno, eu xa os persigo pola casa. Tedes que ler isto que publicamos. Liches tal, e meu home xa di, pero por Dios, que persecución. Dame aire. Sí, a mí o que me di, eu digo, bueno, marcho á oficina. Digo, como a oficina? Pero non estás xubilada. Digo, sí, pero hoxe temos reunión. Ou mellor, cando temos a videoconferencia, digo, non me molestes, que vou a estar a... Dice, pero canto tempo? Digo, non sei, o que dure. Estamos na videoconferencia aí falando de todos os contidos da semana, entón é moi enriquecedor. Pero a min encántame, porque eu, o mellor estou 2 horas pola mañán, e o que diste pola tarde, pola noite, todo depende, non? Estás no estudio e dices, outra vez ocupada, pero que estás con eso do blog? Ainda estás con eso? Digo, bueno, pois... Pois sí, que é o que hai. E os alumnos? Os ten dito tamén? De que os alumnos eu non teño contacto ahora con esta situación. Alumnos, hai un correo electrónico de podéis escribir e decir o que vos parece. Pois estaría ben, estaría ben. Bueno, algún que invitamos dice, profe, pero esto es para viejos. Claro. Es para viejos. Digo, bueno, para tu madre, para tu padre. Sí. Mira, sinalabas o de, pero ti non estás xubilado. Habría que mudar o de a palabra xubilado. A ver, sí, Charo dice sí. Nos chamamos... E o de clases pasivas xa non che conto. Nos chamamos os xubiletas. Temos así un grupo de WhatsApp que poñemos os xubiletas. Sesentañeros. Sí, eu creo que a palabra en portugués que é idosos, de máis idade, gústame un pouco máis que xubilado, parece que está como... Eso, que son as connotacións, non, que lle damos, reformado, que tamén lle dan antes pensabas nun xubilado, os típicos señores que están vendo as obras e todo iso, non? Dándolle de comer as pombas. Sí, e eu que sei. Nós non queremos iso. Claro. Es que a veces os términos pesan moito. Sí, pesan moito. Entón penso que o de xubilado xa é como que non. É que non solamente temos unha que é a boa. E ademais está que vai facer un artigo que ela ten contrato da boa, é dicir, un día a semana vai a Santiago, pero ten contrato ca súa filla de cuidar os netos. Vai nos contar moitas anécdotas de outras aboas que nos podíamos cobran ser por aboas cuidar tamén, os tanto Ana netos como e cousas así. Verdad, Ana? Que máis, eu tamén temos fillos que nos podían ter feito aboas, pero os meus non están polo labor. Iba a dicir, iso é unha indirecta moi directa ou unha directa? Non están, xa me dixeron claramente que me conformara cos cans e o gato, que netos non vou ter. O meu non ten nin parella, o sea, que con eso te digo todo. Nada, non están os tempos. E máis agora, que decía outro, máis agora. Vexo que a máis o humor, en fin, a actitude, a predisposición non falta. Eu convido vos de verdade, de bella.com. A máis hai un directorio tamén con moitísimas propostas que está curradísimo, é un traballo feito a conciencia. E temos páxina de Facebook, de Twitter e de Instagram tamén. Toma. E canal de YouTube.
E canal de YouTube. Mira, Sí, ese sí, aínda sí, non sí. lo mirara. Sí, O sí, das sí. redes sociais, sí, pero o de canal de... que hai no canal de YouTube? Que Pois no canal temos as receitas, temos exercicios, temos poemas declamados, tanto en castelán, en galego, en francés, porque temos E unha das relatos. nosas colaboradores é francesa. Entón sí, aproveitamos sí. e facemos algunha cousa en francés. Ajá, pois mira, teño que echar unha ollada a YouTube que foi Temos porque non mirara. unha canción de SES traducida ao francés e ao galego. Sí. O galego non, perdón, que xa está en galego. A inglés, A inglés a francés. Ajá. a Sí, pois, de... Como se chamaba? Tempestades de sal. Tempestades de sal. Que Ah, bonita. que bonita. Sí, Qué sí. bonita. E está declamada, o sea, puxemos a canción de SES original e logo a declamación en francés e en inglés. Ajá. Eso está en YouTube tamén. Sí. Aquí hai temos, nivel. Temos moitas cousas. Aquí hai nivel. Cuidadito. Coidaditos. Sí. E Coidadito. temos moitísimas ideas máis, pero... Sí. Pero hai que agardalas, non A ver, diga nada. pouco a Logo pouco. convidamos outro día máis e seguimos E falando. temos unha revista que facemos, revista digital, unha vez ao mes. É dicir, temos todos un os compañeiro, Ajá. José Antonio, que é o que se encarga da revista. Mantámoslle todos os contidos. Esta vai saír esta semana, a de Ah, mira. xaneiro. Ajá. Calquera que estea a escoitar diga, pois eu tamén quero sumarme a esta historia. Que ten que facer? Pois hai mandarnos un correo electrónico, e o correo é moi fácil, de bellavella@gmail.com. Entón, aí pode decirnos en que apartado lle gustaría colaborar ou mandarnos o seu traballo, o teléfono e poñémonos en contacto con el ou con ela. Ajá, perfecto. Pois Ana, Charon, non sei se asuntara máis as fotos de nenas que aparecen na web tamén. Por que foi además eso, o de poner as fotos de nenas, que me encantoume, pero o sea, aí a cada unha e a cada unha. Pois non me acordo moi ben como empezou. Sí, nós a verdad, como dixemos, a ver, vamos a poñer unha de pequenas e outra de como estamos agora. Así foi. Entonces, como foi outro, ao final puxémola todos. Sí, E cando sí, empezamos é que tamén cas fora historias algo de que- vida, tamén, ao principio era unha soa. Algún dos que lle fixemos así a entrevista dixo: teño fotos aí de pequena, pois da. Entón empezamos xa a recopilar, e bueno, É que surgiron. decía eu que fora algo que nas revistas do instituto, que en dous dos que estamos aí levámolas algunha vez, fixérase algo así, algunha vez. E entonces, pois, parece unha idea simpática, sí, simpática. E non sei, foi xurdindo así, non? De comparar. Ujú. Tamén o que puxo Ana da súa Aboa. aboa, non? Decía, pois, oye, isto tamén estaría ben, non? Ajá. E entonces, pois, por aí fomos Ujú. tirando e quedou simpático. Pois Ana Santos, Charo Valcárcel, moitísimas grazas e enhoraboa polo Grazas. proxecto, de verdade. Gracias, gracias. Moitísimas gracias a ti. Gracias a ti. Puede ser un gran día imposible.